¿En qué pensan? Penaliza o dereito das mulleres a decidiren libre e responsablemente sobre a súa maternidade. Supón unha doble discriminación por razón de xénero e de clase social, onde aquelas que teñan recursos económicos sairán ao estranxeiro e as que non arriscarán a saúde e a vida recorrendo un aborto clandestino. Ademais, a isto sumarase a inseguridade e a vulnerabilidade xurídica do colectivo de profesionais da sanidade. Estamos ante o aniversario da conmemoración, por diciremos de alguma maneira, da primeira movilización que organizou a Plataforma Galega pola defensa do aborto. Nuns tempos nos que ademais están de plena vixencia porque estamos a pedir ás nacionalistas o dereito de determinación, non o dereito a elixir do noso pobo, e neste caso ás mulleres o dereito a decidir sobre un dos dereitos máis elementais das persoas, que é o dereito a decidir sobre os propios corpos, non? Porque Gallardón e a dereita novamente volven a remeter co seu proxecto de reforma do aborto e, por tanto, as mulleres galegas decimos abertamente que non imos permitir ningún retroceso máis nos nosos dereitos, que non imos permitir que a través do control dos nosos úteros, que a través do control dos nosos corpos tamén intenten controlar as nosas vidas. A dereita non o vai a conseguir, por eso estamos aquí, as mulleres que formamos parte da CIGA, integrantes tamén como outras mulleres de distintas organizacións políticas, organizacións sindicais, de distintos colectivos, entidades, e mulleres a título personal, non? A título individual e que milita nos feminismos, unidas hoxe aquí en Vigo polo noso dereito a decidir, polo dereito ao aborto libre, gratuito e na Seguridade Social. 50.000 mulleres terán que facer abortos clandestinos cada ano. Tomamos a palabra para berrar o que necesitemos berrar, para celebrar que o movimento feminista funciona mellor do que nos queren dar a entender. De rematar agora mesmo a manifestación, pero a Romaría Lila continúa durante todo o serán. Agora mesmo imos partir, cara a unha asamblea aberta onde imos a debater precisamente sobre aqueles aspectos que contén a reforma que pretenden acometer da actual lei de aborto. Imos a debater sobre cuestións que están enriba da mesa que teñen que ver tamén con ese proxecto, con esa legislación, e logo imos a participar de distintas actividades lúdicas e festivas coas compañeiras que formamos parte todas do feminismo galego, tanto nos postos que vai haber de venta de produtos feministas, vai haber tamén libreiras que van a poñer a disposición do público as súas publicacións. En fin, é unha xornada reivindicativa, pero tamén unha xornada de convivio de todo o feminismo galego, de festa, no que vamos a ter unha convivencia todas as mulleres.